A miña investigación dentro da xenda científica do CISPAC encaixa principalmente na área de paisaxes que producen, aínda que tamén garda relación con outras dúas, de paisaxes que teñen xente e paisaxes que se gobernan. Iso concretas en tres liñas principais de investigación nos últimos anos. A primeira sobre a dinámica das producións e as estructuras agrarias en Galicia e o seu impacto territorial. A segunda, sobre a estructura demográfica e socioeconómica e a gobernanza das áreas rurais, e a terceira liña de investigación sobre a avaliación das políticas agrarias e de desenvolvemento rural, en particular a política agraria común da Unión Europea. Destacaría dous proxectos europeos, o proxecto Sherpa, que ten como finalidade apoiar a Comisión Europea na definición das futuras políticas para as áreas rurais, e un proxecto que vai comenzar inmediatamente, o proxecto Rustic, onde se trata de definir modelos de transición sustentable nas áreas rurais. Ambos proxectos están moi ligados ao proceso que ten en marcha a Comisión Europea para a definición da chamada Long Term Vision for Rural Areas, isto é, unha visión a longo prazo para as áreas rurais.